Moitas novidades no Trail Series Arousa Neo que comezará o 28 de xaneiro en Porto do Son. A diferenza das anteriores, nas que a proba se viña celebrando en Portosín, nesta edición o percorrido trasládase á zona de Xuño e Queiruga para disputar o Trail da Ponte. Cambiamos de ubicación este ano, levamos o trail para a zona de Xuño porque tamén queremos dar a coñecer un pouco a zona pois da Ponte, da Fervenza Ribasieira, temos tamén pola zona de Xuño, Queiruga, Camaño, pois zonas preciosas para competir, para disfrutar do trail. Hai dúas modalidades, a de trail curto e trail longo. O trail curto son 15 km, 15 e medio, e o trail longo son 21. Logo temos a modalidade da andaina, que son 14. No caso dos trails, comparten recorrido, hai un pequeno bypass para cortar esa distancia. No caso da andaina, comparten recorrido no último tramo nada máis. Salen en direccións contrarias, salen por outra dirección e máis ao final acabanse xuntando nos últimos tramos. Tamén en Outes, segunda proba do circuito, apostaron este ano por un cambio de trazado, co fin de potenciar a ampla riqueza paisaxística e patrimonial do municipio, permitindo ademais disfrutala a un ritmo máis tranquilo para aqueles que opten pola andaina. É unha proba que habitualmente se pode pensar que é para deportistas de élite moi preparados, e o incluir tanto un trazado longo como un trazado curto e a propia andaina faise apto para calquer familia. Poden vir acompañantes, nenos que se animen a facer a andaina. A última das novidades é a incorporación da Pobra, que tras 2 anos en participar, recupera o Trail San Isidro para pechar o circuito o día 26 de maio. É algo que sempre tuvo moita xente, moi boa acollida. Nós vamos a celebralo en San Isidro, que era un emplazamento que se viña celebrando nos últimos anos. Ata o momento xa hai máis dun 100 de inscritos para a primeira das probas e ao redor de 70 para o circuito. Os interesados en participar poden aínda anotarse ata o próximo luns nas webs trailseries.ran ou arousa.com.